de alguna manera fiados, ¿no? E aí onde se nos ocurriu a idea do can, que no fondo é o mesmo can, cinco veces en cinco lugares do mundo. ¿Notasteis que era o mesmo can? Sí. Claro. Pois a idea foi de Francisco, por exemplo. Bueno, sí, pero bueno, o can estaba chamando aí por nós dende o primeiro momento, ¿no? E queríamos eso, que fueran historias distintas e historias tamén abertas a esperanza, non, Fina? Sí, dixes que había unha donde se explica como se fai para cultivar perlas. Sí. Todas elas, un pouquiño, son iso. Sabedes como nace unha perla desas que se ponen nos colares? Cando non é así, de maneira espontánea, que esas son moi pouquiñas, hai xente que se dedica a iso, a cultivar perlas. Abren unha ostra modiño para que non morra, unha ostra viva, fanlle un corte pequeninho, unha ferida, metenlle ali unha pedriña, un cachiño de coral moi pequeninho, e a ostra segrega, bota unha cousa que se chama nácara e rodea esa ferida.